cando se nos partiu de unha forma perversa, dunha forma colonial realmente, en 4 anacos denominados provincias que non teñen a menor racionalidade, que son simples, só que moi potentes, claro, divisións administrativas, mas que non se corresponden con ninguna división realista do ponto de vista xeográfico ou económico. Pois ben, agora mesmo cinxíndonos a esta Galiza actual, do ponto de vista territorial, se eu vos pregunto acerca de se este mapa de nós, do noso territorio, amosa unha distintividade que podemos cualificar como única ou exclusivamente galega, coido que a resposta é ou sería inteiramente afirmativa. Pertencemos a un continente, como é ben sabido, que é Europa, e somos a única nación europea con 1.200 ou 1.500 kilómetros de costa, con 16, 19 rías e abundantes portos naturais, con centos de areais, e estou a falar non de un broslado cartográfico, non dunha peculiaridade xeográfica sen máis, senón de unha potencia económica, como sabedes ben, perfeitamente definida. Estou a falar, dito en frase poética, do país dos 1000 ríos, é dicir, de múltiplos cursos fluviais. Estou a falar dunha orografía tamén plenamente distintiva, de unha grande riqueza e variedade, dun grande polimorfismo interior, porque pensade que non chegamos nen a 30.000 kilómetros cuadrados na versión, na existencia actual. Por tanto, en dúas palabras, hai unha distintividade infraestrutural plenamente garantida e plenamente demostrável. Vayamos agora, coloquemos o lápis ou o indicador en calquer lugar. En calquer lugar neste mapa en concreto, que ten a toponimia corrixida, ten a toponimia na súa forma auténtica, en calquer lugar onde coloquemos o lápis ou o indicador, vai aparecer un nome galego, un topónimo ou un hidrónimo galego, sen dúbida ninguna, de unha forma absolutamente unánime, absolutamente generalizada. Non temos a menor duplicidade. Por tanto, aí temos a estrutura, neste caso, a estrutura lingüística, noutro caso falaríamos tamén igualmente da estrutura económica, plenamente galega, cunha inequívoca e distintivamente galega. E agora vayamos á superestrutura, isto é, a lingua que o xornal que editou e repartiu este mapa de Galiza utiliza para nos explicar os diferentes sinais, as diferentes informacións de tipo cultural ou de tipo turístico. E aí topámonos con museos e colecciones, centros de interpretación, parques etnográficos, fiestas, conjunto monumental, as explicacións dos iconos correspondentes. Castillo, monasterio, yacimiento, pazo é a única palabra que se mantén en galego porque é intraducível, porque pazo non é palacio, é unha construción nacional galega, como sabedes, plenamente distintiva, de modo de maneira que o españolizador aquí ten que deterse, ten que deter a súa traizón, a súa traducción. En fin, sitio reserva de la biosfera, humedal protegido, etc. Por tanto, isto lévanos a unha pregunta, supoño que a vos como estudantes interesados, non en que vos den respostas fechadas e ríxidas, senón en que vos susciten, en primeiro lugar, preguntas como primeiro elo da cadea do método do coñecemento, pois entón aí a pregunta é naturalmente inevitável. Quen comete a ruptura? Quen rompe unha unidade, unha distintividade plenamente garantida na infraestrutura e na estrutura? É o uso superestrutural que naturalmente non é ou non pertence a esta sincronía únicamente do galego, senón que deriva, como sabedes ben, por historia e pola propia estudo da diacronía do idioma, pois deriva naturalmente de moitos anos atrás.
Valentín referíase, por tanto, a un momento, a unha fractura histórica que eu forzosamente quero completar para non incorrermos, que non lle atribúo a él en absoluto, para nada, senón simplemente, se el me permite, vos tamén, unha completude na explicación, que naturalmente hai que situar por razóns que son absolutamente extralingüísticas. Isto é, o código que a lingua pagou as culpas e espellou unha crise profunda do sistema. E esa crise profunda do sistema en galego é unha crise netamente política, a través de todos os tentáculos do polbo, no seu momento, a través de todos os brazos institucionais, os militares, os eclesiásticos, os civís, os xurídicos e de toda índole e directamente tamén os políticos. Por tanto, debemos ter moi claro, e non por autoconsolo, nen por escaparmos de ningún autocastigo, senón en atención a unha verdade histórica, debemos ter moito, moito claro que ningún pobo, absolutamente ningún pobo do planeta, abandona a súa lingua voluntariamente por razóns de endorracismo ou por razóns de autodesprezo gratuitamente. E isto non porque pensemos que todos os povos do planeta están dotados de un altísimo sentido patriótico, non, por unha razón moito máis simples, porque a lingua, en non sendo agredida, é autosuficiente, vale para calquer cometido. Non precisa, pode receber empréstimos de outras linguas, asimilalos, como fan todas as linguas, naturalmente, do mundo, mas non precisa o caxato permanente ou a tutoría permanente de ningunha outra lingua. Cando isto acontece tal e como aconteceu na nosa e tal e como podemos contemplar aquí mesmo no ecrán, na pantalla, cando isto acontece é que algo grave, moi grave, aconteceu por fora da propia lingua, que leva a unha substitución, a un abandono, a un mesmo auto-odio con múltiplas modalidades en todas as súas manifestacións. Ora ben, o que na historia, como moi ben proclamou no seu día o añorado e admirado don Ricardo Carballo Calero, o que na historia se perverteu ou se perdeu, na historia tamén se pode recuperar. Nós vivemos unha historia de recuperación do galego que foi activada de unha maneira formidável do ponto de vista creativo e da súa potencia estética tamén, da súa potencia patriótica, por unha figura fundacional da que moito estimamos ser descendentes, como foi, naturalmente, Rosalía de Castro. Entón, aí, ela mesma, reparad en como ela mesma, proféticamente, é consciente xa nun ensaio que se sustancia como prólogo, formalmente como prólogo de Cantares Gallegos, 1863, ela xa mesma xa é consciente de como é preciso, antes de que haxa manuais de botánica, colocar a planta, colocar a arbre, colocar as flores. Isto é, de como é preciso, antes de 1000 prédicas en español favoráveis ao galego, colocar directamente unha obra en galego íntegra, en formato libro, e que pudese competir directamente coa omnímoda e todopoderosa literatura en español como única admitida. E tan consciente era ela disto que xa indica, sen gramática nen regras de ningunha cras, haberá xiros que disoen aos ouvidos dos puristas, mais eu, con todo e con iso, continuo, efectivamente, coa composición da obra. Que revelan estas palabras da nosa autora fundacional? Que a aquela altura xa había un debate, e un debate, por certo, onde ela, como muller, non podía intervir. Vai un debate de sabios, un debate de